Boa parte das emendas presentadas polo BNG do Barbanza aos orzamentos do Estado inciden na recuperación ambiental de espazos naturais. É o caso dos acantilados de Tanxil, Pedravixía Tronco en Rianxo, un proxecto que mesmo chegou a incluirse nos orzamentos estatais en 2007, pero que non se chegou a executar. Tamén propoñen os nacionalistas a recuperación do bordo litoral da Ribeiriña na Pobra, que a pesar do seu gran valor paisaxístico se atopa moi degradado. Ademais, botan en falla a consignación de partidas para continuar coa rexeneración da praia urbana dos Areos, cunha segunda fase, e a praia da Corna, en Palmeira, hábitat de numerosas especies de flora e fauna que precisan dun maior cuidado para a súa conservación. Ademais das actuacións en materia ambiental, o BNG volve incluir nas súas emendas unha bella demanda, a realización dun estudo técnico sobre a viabilidade de dotar o Barbanza dunha liña ferroviaria que conecte a comarca coas principais vilas galegas. A súa posta en marcha habilitaría un servizo de transporte público alternativo para unha poboación de máis de 60.000 habitantes que actualmente teñen que desplazarse ata Padrón como estación máis próxima.